móviles, laretas e colchóns de lado, con Sara, Fina, María, Roberta, Carlos, Alicia, Paco e Dorinda. O cebo. Sí, non, 4 horas do Carballo. No banco non, no colchón. Sí, filla, o porco comeu medio alijo. Os villavans. Imos a medias, veña. A árbore. 1, 2, 3, 4. Non te importa, verdad? O colchón. O porco. Crash. As ganancias. Ninguna. Conversa con Dorinda. Doi uns cadrís, vaya por Dios. E teño que plantar a pereira, cargar o colchón e facer a matanza. Para aí.